pero vano 36, ano de sangre y afrontas, mártires da liberdade, quedan tirados na foxa. Llega agosto, o 17, disparan armas traidoras contra de xente inocente. Caeu Alexandre Bóveda na caeira en Pontevedra, un vencer triste da historia. Se rescatamos los feitos, no deixaremos que volvan. En primer lugar, gracias a todos y a todas. Vaya a tomar la palabra Rodrigo Cota, escritor que ten traballado sobor da figura de Alexandre Bóveda e que nos honra con a súa presencia e con a súa inteligente exposición. A obra de Bóveda, ou a parte máis importante de súa obra, empeza no ano 1927, cando chega a esta Pontevedra ilustrada, e cando coñece pois a Castelao, a familia de Amalia Álvarez, a súa futura dona. E en 9 anos que estivo Bóveda vivendo en Pontevedra, sei que todos os que estades aquí coñecedes de sobra o que fixo Bóveda, pero non está de máis lembralo, non? Colaborou activamente no Seminario de Estudos Galegos, deseñou e dirixiu nos seus comenzos a Caixa de Aforros de Pontevedra. Uniu as diferentes correntes daquel chamado regionalismo, das irmandades, das organizacións aqueles tan dispersas, entón próximas ao nacionalismo, pero conseguiu crear con todo eso un movimento unido que co tempo foi imparable. Redactou os estatutos do Partido Galeguista, foi secretario de organización e secretario xeral do partido. Foi coautor do anteproxecto de estatuto, no que incluiu un informe elaborado por él demostrando a injusticia do trato fiscal que o Estado español daba a Galiza. Foi un informe demoledor. Foi coautor tamén do proxecto definitivo do estatuto. Foi o encargado de manter os encontros con nacionalistas vascos e catalán. Foi tivo unha intervención definitiva na creación das mocidades galeguistas. Diseñou unha facenda pública galega, moito mellor xa quixéremos ter hoxe unha facenda pública galega como a que diseñou Bóveda. Colaborou con un montón de publicacións, A Nosa Terra, por exemplo, o boletín do partido galeguista. Fixo campaña nas eleccións do 36, levou personalmente a propaganda do Estatuto de Autonomía, do refrendo do Estatuto Popular de Autonomía. Moitas cousas máis fixo, todas estades aquí xa sabedes, non? E mentras tanto, escribiu centos de artigos, pronunciou centos de mítines, fixo incontables discursos na radio e participou en todas as asambleas e congresos que puido. Eses foron os crimes de Alexandre Bóveda. Por iso morreu, recoñecido pola dictadura como home destinado ás máis altas responsabilidades que habían de tocarlle no desenvolvemento da Galicia que ele había axudado a deseñar. Todo iso fixo, se dixen, entre os anos 27 e 36, 9 anos, cando el tiña 24, empezaron eses 9 anos. E habería que descontar o período no que estivo desterrado xunto a Castelao, un en Badaxoz e outro na Andalucía. E ainda tivo tempo para levar a contabilidade de varias asociacións ou institucións coas que colaboraba, como a Misión Biolóxica. Levaba a contabilidade de algún club de fútbol, era gran aficionado ao fútbol. Tiña tempo para participar como solista na coral polifónico, na polifónica, e ata para deseñar os selos de caucho do Partido Galeguista. Mas espigaron injustizas glorificando os abusos, conformando a tiranía para deixar todo ben oculto, tentando que o tempo borre o que o tempo a fin descobre. Ninguén as culpo se asume,
Os herdeiros da victoria van diante e van dicindo que é botar máis leña ao lume. Aquel día tamén quixeron matar a Galicia. Aquela Galiza nova, prometedora, que merxía dende o pobo hacia arriba, despois de séculos de nebulosa. Non o lograron. Porque é doado matar unha persoa, sobre todo cando non fuxe nin se esconde. Pero non é posible matar unha patria. Eso soubo ver moi ben, Alexandre, cando ante os seus verdugos deixou a Galicia enteira, deixou-nos unha eterna lección de dignidade que nunca esqueceremos. Tamén soubo velo Castelao cando escribiu aquelo de que quenes creían enterrar mortos estaban enterrando semente. E tiña razón, Alexandre, pois coa súa obra e o seu exemplo segue hoxe traballando arreo cada día na construcción da Galiza. Imos con décadas de retraso, todas as décadas que nos quitaron, pero por desgracia queda moito que facer cando temos que escoitar a estas alturas algún alcalde justificando os crimes da dictadura ou soportar un ninguneo con que dende algunhas institucións se castiga inda hoxe a Bóveda. Porque se algo quiso facer Bóveda con este país foi dotalo de institucións democráticas propias para se gobernar por si mesmo. Por eso non se entende que quen é o máximo representante das institucións galegas hoxe, polas esas institucións polas que Bóveda perdeu a vida, ese que é hoxe o máximo gobernante desas institucións, nega a día de hoxe a darlle a Alexandre os maiores recoñecementos. Ningún galego de ben pode hoxe rexeitar a Bóveda como o máis limpo referente e o máis claro exemplo que ten hoxe a sociedade galega. Sigamos impedindo que ninguén intente matar a memoria de Bóveda. Fracasarán. Xa enterraron semente dabondo. Máis cedo que tarde achegarase o día da colleita. Que ese día nos colla todos unidos pola causa que paga a pena, a única causa que paga a pena, que é a causa da Galiza. Moitas gracias. Venceron e aínda seguen administrando a victoria aqueles que indo se queren facer a noite máis longa. Perderon e aínda razón, pois na mentira se agochan. Mártires son o guieiro e o povo daralles gloria a tantos que un día soñaron unha Galicia máis nosa. Pioneiros da liberdade serán lembrados con honra, serán lembrados con honra.